A Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue elixiu Noia para poñer o broche de ouro á súa campaña especial de verán. A elección non é casual, senón que este municipio de Barbanzán está entre os que presentan mellores taxas de doazóns, case duplicando a media galega. Temos a sorte de ser un pobo que é líder en doacións de sangre. No último ano, máis de 970 persoas en Noia doaron sangue, o cal é un dato que nos representa e que pon de manifesto pois, a solidaridade do pobo de Noia neste aspecto. Estamos moi por encima da media de Galicia e estamos moi preto tamén de alcanzar ou ser líderes na comarca do Barbanza. Dende a Axencia animan os noieses a sumarse a esta campaña que busca incrementar as reservas de sangue nos hospitais galegos para obter glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. A sangue ten data de caducidade. Ti cando faz unha doazón, vais á unidade móvil aquí mañán, a Noia, aquí diante do Concello. A extracción é sencilla, máis ou menos 15 minutos 20, rematas. Unha bolsiña de 450 mililitros, se achega nos laboratorios e se fracciona. Desa bolsa sacas 3 componentes: glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. As plaquetas, que utilízanse sobre todo en enfermedades oncohematolóxicas, cando das quimioterapia vais a cifrar plaquetas, tes risco de hemorraxias, entón duran solo 7 días. Entón fai falta unha renovación continua. Os glóbulos vermellos hasta 42 días. Pero bueno, todos os grupos son benvidos, pero bueno, os grupos negativos son máis escasos. E logo hai xente que di, eu teño unha sangue moi normal, soy cero positivo ou A positivo, que o 70% da poboación galega é cero positivo ou A positivo, pero fai máis falta tamén porque se utilízase máis, non? A unidade móvil estará instalada na Praza do Concello mañá venres de 10 a 2 e de 4 a 9 e o sábado de 10 a 3.